O Sanxenxo sucumbiu na casa ante o Racing de Ferrol por 2-0. Os de Calucho saborearon o gol aos 15 minutos de partido, unha mágoa que o árbitro anulara por fora de xogo. O que non anulou foi este tanto de Antonio que inauguraba o marcador para o Racing. Tras un saque de córner, o ferrolán remata con esta testada. O Sanxenxo respondeu pouco despois con este tiro que se estrelou no pau. Teño que dicir que a min o Racing de Ferrol Os peores problemas do Sanxenxo apareceron na segunda parte. As súas ocasións chegaban a balón parado, pero sen excesivo perigo. O segundo gol foi obra de Pablo. O xogador do Racing recolle este balón dentro da área e bate o gardameta local. Hemos controlado bastante bien el partido, salvo algunas Os 3 puntos permítenlle o Racing de Ferrol achegarse a cabeza da táboa, todo o contrario do Sanxenxo, que só gañou un partido no que vai de Liga. De alguna duda que hemos tenido, que les hemos generado alguna ocasión de gol a su favor, pero bueno, por lo demás, muy contento con la victoria. parecerá como unha pedantería, non che gustou e ven aquí e ganche 2-0. Non me gustou, esperaba outra cousa, esperaba outras sensacións, non? Crin que vendría, digamos, como a arrasar, entre comillas, a ganarnos o partido, non?